máis complicados de saltar esconden tras de si o maior anelo das almas máis fermosas. Vexa que pude Ricardo. No, que sola. Vamos. Os obstáculos máis complicados de saltar esconden os obstáculos máis complicados de saltar esconden tras de si o anelo das maiores almas soñadores. A ver. Eso non aguanta de ti nin de coña. Deixo que paro. No, ti miras cara a él. Sí. As pervasas alucinógenas disminúen e debilitan a nosa capacidade de perfección e razonamento, non é así? Sabes que falla algo, verdad? A concentración absoluta. Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. But you've got the love I need to see me through. Podemos dicir, primos, que xa máis estiven tan... Os asientos de coche Fire and Cool Car. Sabes cal é o nome? Fire and Cool Car. Es. Nero a pronunciación da provincia. Enseñálalo. Estamos? Xa estou grabando. Sí. Os asientos de coche Fire and Cool Car. A tecnoloxía multiporo permite absorber a auga almacenada nos asientos non sei. Permite absorber. A tecnoloxía multiporo permite absorber o sudor de horas de conducción en bebidas como Sexy Cola. Primos, na actualidade un 83% dos americanos acostumbran a beber agua. As novas xeracións serán máis baixas, gordas e feas que nunca. Que carallo dixeme aí, non era eso? Sexy Cola, además de todos esos... Xa! Sexy Cola! Cando queiras. Moi ben, chavales, quero xogo limpo, ok? En serio. Va, xa, cando queiras. No, espera, joder. Estou grabando, cando queiras. Va, va, ahora. Que Damián, joder, estou cheio de citos seguidos. John González Benedo. Toma uno. Igor se lleva la hostia. A ver, decidime que eu o espello de Peripé que non me estou vendo. Decídeme que estou guapa. Ah, sí? Claro. Dios. Sí. Sí. Joder, ahora que fago, tío. Dalle. Teño neutralizado. Estou cansado. E recordade, non aceptedes imitacións.